para los enfermos que acudan a los hospitales públicos, que dentro de poco van a tener que llevar su comida de casa, la tarjeta de crédito, como dicen por aquí, y también el frasco de champú y la esponja para poder utilizar los servicios sanitarios. Yo creo que el objetivo está cumplido. Agradecemos sinceramente a los diputados de la oposición que... Bueno, pois desde o BNG queremos denunciar que coa aprobación, cos votos exclusivos do Partido Popular desta lei de acompañamento dos orzamentos, se limita por lei o dereito á atención sanitaria en Galiza. Se limita por lei un dereito universal que estaba garantido na legislación galega e que quedará garantido a nivel estatal dende 1 de xaneiro. E o goberno galego ven aquí e só cos seus votos e coa protesta cidadana á rúa limita un dereito de cidadanía básico nun momento de crisis económica donde ademais vai perxudicar a máis cidadanía que nunca. Se limita o dereito á atención sanitaria universal en Galiza. E facemos desde aquí un chamamento á cidadanía: non podemos permitir que os recortes sanitarios sigan adiante, temos que parar os pés a este Partido Popular privatizador que non fai máis que empeorar as condicións de vida da nosa xente. Nos imos poñer toda a nosa forza para evitalo e chamamos á cidadanía que nos acompañe e que lle diga ao Partido Popular que non lle deron para eso o seu voto. Chamamos aos votantes do Partido Popular ao que lle digan ao Partido Popular que non votaron o Partido Popular para que recorte os dereitos sanitarios. No, a privatización.